Pero o que non foi fácil foi levar a mochila de papá ao lombo, porque el tiña unha faceta artística e unha colección privada impresionante. Me xurei a min mesma que nunca me iba a dedicar a isto. Cando me din conta, nun ano tiña a xoiería invadida coa ferramenta do taller, o sea que o oficio me atrapou. Como se fai? Como consigues reivindicarte e poñer a túa seña no que fas? Que conste que se volver atrás volvería a facer o mesmo. Cando se apasiona o que faz, nunca pos os cartos por enriba de outra cousa. E hai algunha parte dese proceso do taller que dis, isto, algo que digas que non che gusta do oficio? Creo que que hai, que a mellor. No, creo que non delegaría ningunha das partes. Espera, sí que delegaría algo. A ver. Dane Boa, Conversaciones con Creadores, el podcast de la artesanía gallega. Presenta María Gómez Domínguez, especialista en comunicación y marketing cultural. Susi Gesto é artesá xoieira. Retomou as rendas do taller que fundou seu pai, Eloi Gesto, en 2009. Conservando a maestría técnica que requiren as xoias de filigrana compostelana, incorpora as súas creacións que contan historias unha estética contemporánea. A prata, o cobre e o acibeche, señas de identidade de Santiago de Compostela, están sempre presentes nas súas pezas, que temos visto lucir entre a realeza e en coñecidas pasarelas de moda. Achegar o oficio a xente ou reinventarse e acompañar os novos tempos son algúns dos propósitos da Uribe Compostela. Benvida, Susi. Gracias. Que tal? Estás cómoda? Estás... Nada, un placer estar aquí, moi cómoda con este equipo, sí. Bueno, gústame empezar, aínda que tivemos esta editorial do principio para coñecerche un pouquiño, pois preguntándote a ti, realmente, quen é Susi Gesto? Sobre todo de Ouribe, artesán, pasional, sabes? Encántame o que fago, quero decir, para min o meu taller é o meu templo. E toda a miña vida creo que se centra no meu taller, realmente. E agora tes, pois, justamente entre mans no taller algo que te teña especialmente emocionado? Realmente no taller sempre estamos en marcha con algunha cousa e entón sempre facemos unha peza colaborativa na que convidamos a persoas que queran ter unha experiencia coa ferramenta de Ouribe, inda que non teñan nin idea, a participar nunha xoia todos. O ano pasado fixemos unha regueifa na que participaron 50 persoas e este ano pois hai outra en marcha. Que maravilla, o sea, esa maneira de abrimos o taller e pode entrar a xente a... Exacto, é como unha xornada de portas abertas, pero hai unha parte divulgativa moi importante aí, non? Eu creo que ata que a xente non se senta na mesa e ve todos os feitíos, non é consciente de todo o traballo que hai detrás dunha xoia, dun taller artesán. Unha peza. Se nos remontamos aos principios, a orixe, porque a min gustame, pois nesta conversa tamén a lume lento, calmar e ir para atrás, non? Porque moitas veces, pois tamén polo día a día e polo ritmo que vivimos, pois as historias, imos ao día e non volvemos ao pasado e aos comezos, non? Entonces, cando empezas, cando dis, vou a voltar o taller, que nun primeiro momento non estaba nos teus plans, pero de repente dis, pois vou a volver e aí estou. Cando chega a xoiería de feito? Claro, primeiro, son terceira xeración de Ouribes, meu avó, meu pai, a crianza que tivemos, non foi como a do resto dos nenos, imagino como en todos os oficios, non? Cando hai un oficio e hai unha formación xa desde neno. Nos cando saíamos do taller, cando saíamos da escola, tiñamos que ir para o taller de papá, entón, papá no seu obradoiro tiña unha zona separada dunha cortina do seu taller que era a nosa zona de estudios, con unha mesa de comedor. Entón, cando acabábamos os deberes, nos poñía bodegóns para pintar.
nos ensinaba as perspectivas, non? Bueno, para ela a creación era moi importante. Cando chegaba o verao, aparte de mercarnos o libro de Santillana, tamén cando acabábamos eses deberes, nos había mercado unha mesa dividida en 3 partes para que dende nenos xa tomáramos contacto co oficio, facíamos cousas pequeniñas, cousas básicas, pero si eran moi exixentes, os mestres de antes. Si había unha cousa que mentras os outros nenos xogaban, os nosos amigos xogaban, nos axudábamos, non? Na casa, no taller, incluso en cousas tan básicas como os venres había que limpar o taller e papá nos mandaba limpar o taller a nós. Logo, co tempo, me din conta porque facía todas esas cousas, pero de neno pensas que é unha putada. Sabes? Era unha putada e eu me xurei a min mesma que nunca me iba a dedicar a isto e que iba a voar fora da casa. Bueno, así foi, non? Que con 18 anos a máis o meu primeiro traballo foi de repartidora de pizzas cando coincidía que pola zona onde vivían meus pais non me quitaba o casco por si papá me veía traballando, me decía para o taller, non? Pois eso, non, un pouco de rebeldía. Pois supoño que o volver á mesa de traballo foi todo un cúmulo de casualidades e de naturalidade. Tiven dúas nenas, e claro, as guarderías non quedaban ata as 2 da mañá, que ti saíras de traballar de hostelería, e entón había que facer outra cousa, polo menos un dos dous tiña que facer outra cousa para poder conciliar. E pois nese momento miña nai tiña unha xoiería, a rapaza que estaba traballando ali xa non iba a seguir, entón papá me pediu que axudara. E aí voltei de novo, pero como dependenta. Bueno, estiven uns anos e houve como ese cosquilleo, non? De novo. Chegou un momento en que a xoiería acollín eu, pero ao cabo dos anos chegou a crisis esta tan gordísima do 2008. Estou falando de que era dependenta, non quería saber nada do taller. Seguías na túa rebeldía, ainda que na casa, cerca da casa, pero... Sí, e entón chegou esta crisis que foi brutal, brutal. Imagínate, se non había para vivas nin pan, quen iba a comprar ouro, quen iba a comprar xoias, non? E entón sempre había dedicado moito tempo aos escaparates, a parte creativa, que papá tanto nos inculcou, pero me aburría, e entón papá falecera, pois non sei, 1 ano e medio antes, e toda a súa ferramenta foi para un galpón. Había algunha peza na xoiería que non se vendía e eu non entendía por qué. Dicía, non entendo como non venden esta peza. E entón te acabas quedando cos peros da xente. Bueno, gústame, pero... E entón, cando empecé a recoller a ferramenta foi por ese motivo de, pois me dixeron que isto lle gusta, pero pois o vou a transformar, non? E eso, empecé collendo pequenas cousiñas, bueno, cando me din conta, nunha notiña a xoiería invadida coa ferramenta do taller. O sea que o oficio me atrapou, de novo, sin querelo, sabes, de unha forma supernatural. E, bueno, ao cabo dos anos tiven que tomar unha decisión. Ou taller ou dependenta, non se podía facer as dúas cousas. Un pouco a breve historia, non? De como retomei. Sí, de como retomaste e como voltaches, non? Claro. E, bueno, que interesante a figura do teu pai, xa cho dixeron seguro 1000 veces, pero que falábamos tamén antes, pois rodeadas deste lugar que nos ten inspirados xa, non? Dicir, ele era unha persona que estaba, pois nese caso, avanzados tempos das técnicas educativas, quero dicir, isto que estamos falando, non? De poñerlle tanto valor, darlle tanta importancia á creatividade, ás artes, que está, por fin, entrando nos colexios, nas escolas, el xa tiña clarísimo, quería que equilibrades e que traballarades nesas dúas facetas, non? Sobre todo, eu creo que o de papá foi pasión polo oficio. Para min, que era a súa ferramenta de expresión, non? Porque el había feito artes e oficios en Maestre Mateo, nunha época onde houbo grandísimos mestres, sabes? E esa parte creativa para el era tan importante como a parte técnica. De feito, a última entrevista que lle fixeron, hai unha frase que está subrayada, non? De que para el un verdadeiro orfebre é o que é capaz de equilibrar
a parte creativa coa parte técnica, tan importante unha como a outra. Sí é certo que nos intentou inculcar esa parte, non? Logo, outra parte de papá foi socio fundador da Asociación de Orfebres de Santiago, estivo 19 anos ao fronte, e nesos 19 anos loitou moitísimo por poñer en valor a ourivería compostelá e, sobre todo, pola formación da xente nova que salía da escola e que tivera talleres onde especializarse. E, bueno, moitísimo, pelexou moitísimo. Pasou moitas horas fora do seu taller de forma moi xenerosa dedicándose a iso, polo gremio, sabes? E pola paixón que tiña, o que ti decía, non? Por eso, bueno, ao final, pois temos esa a recoñecida beca, Eloi Gesto, da Fundación Artesanía de Galicia, que ao final, pois, culmina un pouco todo eso, ten tantísimo sentido que xustamente sexa unha beca para formación, para seguir apoiando a xovens, as artesáns e artesás. Bueno, pareceme, imagino que o recibiríades con moito agradecemento, non? Si levantar a cabeza estaría moi orgulloso, ademais. Sí. E dentro de todo isto, porque ese tamén é un temazo dentro da artesanía, e no teu caso eres a viva historia, non? Do tema do relevo generacional, non? De seguir a senda e os pasos pois dunha figura que ademais foi tan destacada no que el fixo, pero Susi Gesto, con todas as letras, o nombre completo, fai obras como as que temos aquí. Como se fai? Como consigues reivindicarte e poñer a túa seña no que fas? Aínda que, obviamente, vai sempre acompañando o parello da imaxe e da vida do teu pai. Non foi fácil, quero decir, non foi fácil, e penso que estamos aprendendo todos os días nos oficios de cada peza que faz, sabes o que non vas a facer na seguinte, sabes o que máis claro tes, non? Pero o que non foi fácil foi levar a mochila de papá ao lombo, porque el tiña unha faceta artística e unha colección privada impresionante. Entón, había moitas cousas que nos ensinaban nenos que ti de neno non entendes certos conceptos, non? Cando estabas facendo algún debuxo ou algo e che decía eso está morto, non ten movimento, e cando decía o do movimento o facía con un gesto, non? Da man. E ti decías, a que se refire con isto do movimento, non? Todos esos conceptos que papá nos intentou trasladar de nenos, cando logo te sentas na súa mesa a traballar, empezas a atar cabos, non? De a que se refería. Si é certo que ao principio vas en búsqueda dese movimento que decía papá, porque eu sempre me lembraba desas frases, non? E claro, ao principio intentaba imitar o seu movimento, pero que o seu movimento non é o meu movimento. Comprender iso me levou moitísimo tempo, quero dicir, non é algo que o teu selo de identidade non é algo que atopes así, ou que vou a buscar o meu selo de identidade. É imposible, o atopas con erros, con moitos erros, por casualidade, porque cando retomei na mesa de traballo, claro, naquela crisis gordísima non había cartos para mercar materiais nobles. Entón, a miña colección Coubriverías, que é a mestura do cobre, prata e acibeche, naceu de casualidade porque eu pelaba cables da luz para facer filigrana, sabes? Quero dicir, e iso levou uns anos leválo ao meu terreo, quero dicir, foi todo fruto, pois, eso, da naturalidade, quero dicir. Sigo pensando, quero dicir, que o mellor mañá necesito unha evolución, sabes? Hacia outro lado, claro. Totalmente. Pero sí, supoño que o meu selo de identidade está na mestura do cobre e da prata pola forza que ten, non sei. Pero, bueno, aprendendo todos os días. Aprendendo e camiñando con moito traballo. Sempre, sí, intentando aprender dos mestres e de outras dinámicas, non necesariamente da ourivaría. Ás veces, con persoas que non teñen nada que ver co teu, de repente se che abre unha luz e dices, ostras, teño que explorar máis. Sí, pero bueno, que explorar novas coleccións, explorar esas cousas, leva o seu tempo, sabes? E en todo este tempo, se tiveras que rescatar así a memoria agora, pois algún momento, algo que fora moi importante para ti, un hito, un momento que recordes con moito cariño
da túa trayectoria como artesá? Que che ven á cabeza cando che toco estas teclas? Que aparece? Pois, no primeiro que pensei era, claro, foron anos super duros, durísimos. Cada vez que iba a unha mostra, cando estaba empezando, e de repente na mostra me iba ben e alguén valoraba eso que ti facías, non? Porque claro, naquele momento era como cobre, plata, na filigrana, pero isto que... Pero que alguén valoraba esos pequenos cambios que ti facías, eu que sei, e vendías algo. Cando iba no coche de volta sempre dicía, gracias, papá. Sabes, sempre se me ven á mente eso, sigo facendo, Quero dicir, bueno, claro, ti ves o meu taller, que lle chamamos o Recanto, e papá está moi presente, porque ao fin e ao cabo, todas as ferramentas coas que eu traballo, a filosofía do taller e todo isto, pois sempre está detrás. E sempre houve momentos que... Houve algún momento que estiven a piques de tirar a toalla e sempre pasaban cousas alucinantes, pero de película, que era como, venga, un empujón máis, non? Sabes, pero cando estaba a piques de tirar a toalla. Sí. Sí, Algún desos momentos, algún deses Pois mira, empurrón, sobre todo, eso que, porque, mira, xusto... falo de ventas neste caso, sabes, Sí. que se axudaran a seguir mercando material, seguir traballando. Pois mira, tiven moitos momentos de querer tirar, o que pasa é que eu son moi orgullosa tamén, igual eu buscaba excusas neses momentos para seguir. Pero hubo un momento, claro, os dous primeiros anos de taller foron durísimos, porque ainda ti non te estás en búsqueda de o que queres facer. E, bueno, eso estaba agobiadísima, sabía que iban a pasar un montón de bueno, letras polo banco que había que pagar, e a 3 días, sabes, non sabía como iba a facer. E me chegou ao taller un señor italiano que parecía un capo, e que había habido de... Joder, non me acordo ahora exactamente, pero que había collido 2 avións porque había visto en internet que facía sapos e apareceu con un taxi na porta e de repente me levou como 5 pezas sin preguntar o prezo, sabes? O sea, foi como, Dios mío. Que me mandou este... Sí, pero bueno, como che conto esa anécdota, sempre pasaron cousas surrealistas, non de, guau, isto é unha señal, ou sempre me agarrei a ese tipo de cousas, non? Para decir, teño que seguir. Porque creo que, bueno, sigue estando esa paixón que tiña el, ti tela e transmítela tal cual, Susi. Entonces, ao final, tamén con esa paixón é o mellor combustible para tamén seguir pa diante. Se logo tes este tipo de fíos, non? E de empuxos, pois sí. Pois pa diante. O que pasa que cando consideras o teu traballo a túa prioridade, non tes vida persoal, ou mira, levo 19 anos sin vacacións e claro, sempre que vou a facer, imagínate, artesanía de Galiza no Courel, unha semana, sempre digo, vou de vacacións unha semana ao Courel, non vou a traballar, sabes? Non o consideras como un traballo, nin as horas no taller, porque si estás en ese momento de trance onde estás con unha peza que a veces non miras o reloxo, ao mellor, non sei, ao mellor saes ás da noite do taller, entendes? Che dá igual, é unha sorte tamén. Sí. Porque eso, estás totalmente ensimismada e non contan as horas, pero claro, aí entramos nunha dimensión que é moi importante do valor que está detrás de todo isto, é dicir, o tempo, a paixón, a creatividade, olvideime do mundo, estou creando esta peza, pero si conto que está detrás, cando despois teño que expoñela á venta, ten que estar reflexado ese precio. Ti consideras que a xente é consciente de isto, ou polo menos na evolución, no tempo que ti xa levas, non? Traballando, ves que a xente valora máis a artesanía, que está disposta a pagar o que custa? Eu penso que sí. Nun mundo tan efímero, ademais, que agora todo está tan mecanizado, penso que cada vez ten máis valor os traballos coas mans e coa alma, non? Sempre, por encima, poso un pedaciño de alma. Tamén penso que non todo ten precio, quero dicir, porque, por exemplo, as pezas de colección do taller non se venden, son como puntos de partida para ti seguir facendo máis pezas, non? Ou pezas máis pequeniñas, pero sí creo que hai cousas que non teñen prezo, pero eu creo que sí que hai máis, se lle dá máis valor
agora mesmo a Contame máis artesanía. desas pezas de colección. Cando dis que non se venden, é dicir, ti tes, expoñédelas, facedes algún tipo de divulgación con elas, teñen ese enfoque xa de pezas artísticas? Claro, mira, pois para a exposición, para desfiles, pero sobre todo ese tipo de pezas que son como as primeiras dunha colección, non? Pois como o casco poido partir dese interese polo Art Nouveau, o Art Deco, non? Do modernismo, de muchas. Entón, como esa primeira peza que fixen desa colección, onde foi unha búsqueda, as búsquedas non teñen prezo, quero dicir, eu, por exemplo, o casco non o vendería nin por todo o ouro do mundo, pero che permite seguir facendo cousas, sabes? E construir desde aí. Claro, e construes desde aí. Pois teño outra no taller que hoxe non a trouxen, que se chama Alento, que a fixen ao principio, ademais, cando estaba comezando. Foi cando decidín, ademais, volver a partir das pezas tradicionais e rescatar pezas como o sapo. Pero foi a partir tamén dunha historia, porque empecé facendo sapos e me pasou de escoitar algún comentario de xente mirando a peza exposta e dicir, mira, esas son as pezas que levan noutra sede folclórica, non? Pero de forma Despectiva. de forma despectiva. E entón, ti imagínate, un sapo ten que medir 8 centímetros polo normal, pois aí decidín facer un sapo de 19 centímetros de plan rebeldía. E a esa peza de chamei Alento. Sabes? Tampouco a vendo nin por todo o mundo, porque reflexa unha época, non? E logo, que son o mellor 6 pezas que teño no taller, pero cada unha desas 6 pezas conta unha historia, sabes? Unha evolución, un momento de cambio, claro. E falan desa paixón Sí. sumada á rebeldía tamén. Sí. Por eso, mira, esa para min sería a clave da túa reivindicación como Susi Gesto, é dicir, eu estou aquí. Estas son eu, e se estas che son gusta eu. ben, se non, estas son eu. Eso é, Sabes, eso sin é. máis. Perdona la interrupción, pero en este momento las métricas nos dicen que estás 100% dentro de la conversación y tenemos que aprovecharlo. Para que Danewa siga creciendo, tienes que suscribirte a nuestro canal. Haz tu pequeña revolución y suscríbete a tu plataforma favorita. Tienes toda la información en la descripción. Por que esa historia de amor co cobre, concretamente? Decíamos que empezabas por unha cuestión de necesidade, non? De empezar a facer. Na parte alquímica, cando estás traballando co cobre e lle das lume, é un arcoíris, o sea, bueno, é alucinante, porque non simplemente estás solando, de repente xurden miles de cores e a temperatura fai que ti veas unha cor diferente a cada momento. Na parte alquímica, Si é certo que é máis duro traballar con el que coa plata. Pero o que me gusta de verdade é a mestura, de ambas. O contraste, a forza, sabes? A forza que ten o cobre. Supoño que si se usa como conductor a electricidade, é unha mesa que estou moitos días traballando con prata, é como se tivera unha necesidade de voltar ao cobre. Isto non o sei explicar, non sei por qué. No, bueno. Hai algo químico aí. Sí, sabes? hai unha conexión E especial. supongo que tamén por eso, porque eso me lembra quen son eu. Algo así. Encántame. E do proceso de creación, da inspiración, onde chega? De onde ven? Inspiraste en moitas cousas? Hai algo que como máis fetiche? Pois é que a inspiración pode ser en calquera lugar. Pero, bueno, a maior inspiración é o que falábamos antes de profundizar nas pezas máis tradicionais e darlle unha volta, non? Darlle a túa volta, a túa ollada. Na natureza, a natureza é a maior inspiración que hai. Logo, aparte, levo como unha época que é o modernismo. Me pira, se tivera horas no día para seguir explorando por aí, seguiría, entendese? Pero, claro, hai que comer tamén. Sí, claro, non podes dedicar todas as horas a iso. Pero tamén é certo que estou nun momento que necesito parar, de feito, vou a parar por fin para o mes que ven despois de 19 anos, para ir a Irlanda, porque para inspirarte tamén tens que parar, e para recomezar, sabes? E oxigenar e ver tamén, bueno, Irlanda, bueno, xa che digo, vas de vacacións a Irlanda e, bueno, non sei como serán as pezas que fagas despois. Un parón de 2 días, para resetear a cabeza, sabes, simplemente. E para eso, para
lembrar como quero seguir facendo, que eu penso que a miña filosofía vai ser a mesma, estou super cómoda claro, porque todas as pezas que salen do taller son únicas, cando son encargos están basadas nunha persoa, nun destinatario, hai unha historia detrás, che permiten entrar, é un luxo, che permiten entrar e viaxar, que ainda que non viaxo físicamente, moitas veces viaxas con cada peza e teño a sorte de que non todos os días fago o mesmo. Tamén é certo que non podes estar creando todos os días. Entón, a parte mecánica dos feitíos, de preparación do material, de fundición, de preparar o arame, de toda a parte artesanal que hai nos feitíos do taller son importantísimos porque te permiten pensar en como vas a resolver os retos que tes sobre a mesa. Sabes? E un soño que teña Susi Gesto para as súas pezas ou para o seu taller ou para Susi Gesto como creadora? Seguir sendo feliz, sempre penso o mesmo. De feito, en fin de ano, cando tes que pedir o deseo de Marras, o meu é seguir estando como estou. Sin máis nin menos. Nin máis nin menos. Chegamos, Susi, a unha parte da entrevista que xa é pois, un clásico, non? Que son as dualidades artesás. Vouche poñer en unhas situacións confrontadas, vale? E ti tes que elexir onde estás máis cómoda. Podes matizar, podes decir depende, podes decir pasapalabra, o que ti queiras, vale? Entonces, artesá ou artista? Artesá. Empresaria ou emprendedora? Emprendedora. Vale. Negocio ou forma de vida? Forma de vida. Reconocimiento, prestixio ou cash? Ten que ser unha das dúas. Aí está o tema. Pero bueno, podes decir, reconhecemento, valor o teu traballo, non? Sí. Si nunca vou a ser rica. O teño clarísimo. Claro, cando te apasiona o que faz, nunca poso os cartos por enriba de outra cousa. Creación propia ou encargo? Ambas. Tienen que ser unha... No, poden ser ambas, pero a situación é... E por último, onde merecen ou onde ves as túas pezas? Nunha tenda ou nunha galería? Nunha tenda non, porque volveríamos ao cas, sabes? Como pode ser nunha galería, como pode ser no Pazo de Sabadell en Chantada que estiveron expostas, sabes? Ou no meu recanto, sin máis. Genial. Que dirías que é o indispensable, Susi, para ti, que non pode faltar no teu día a día, pois no traballo diario ou na finalización dunha peza, para que digas, eu sigo facendo isto? Se hai isto, eu seguirei traballando co cobre e coa prata e creando xoias como estas. Bueno, pasión, e logo, antes che dicen que o meu obradoiro, a xente máis cercana non coñece o obradoiro como obradoiro de Susi Gesto, sino como recanto, porque dende que abren as portas, coa formación e con eses talleres abertos, onde hai pezas colaborativas, se armou unha gran familia, tan grande que non cabe dentro do recanto. Seguir manténdoa, porque sin eles, quero dicir, sin... Non se pode. Contame un pouco deso, como é a dinámica un pouco no taller, cantas persoas traballades, como vos organizades? Realmente no taller estou sola, normalmente. Que pasa? Que cando traballas tanto tempo só, de vez en cando organizar algo así con xente colaborativa, a mí me pone moito. Claro. Porque ademais precisas da xente. E eso, empecé organizando estas pezas colaborativas, porque hai xente que xa é da casa. Moitos dos proxectos que eu fixen, de viaxes que fixen con motivo do meu traballo, serían inviables sin a axuda de toda esta xente, quero decir, imagínate ter que facer unha colección para presentar en Tenerife, tal, pois é que son unha recua de xente, nin me atrevería a mencionar un porque son unha recua, pero que sin eles eu non sería nadie, absolutamente nadie. Entón sí que os preciso, e me fai super feliz cando estamos nunha peza colaborativa e que o recanto este
cheo de voces, Cheo de non? voces e cheo E de iso xente. que aprendo moitísimo deles tamén, porque incluso dos nenos cando veñen aos talleres, porque non están contaminados, non están intoxicados, e aprendes moitísimo de cada persoa que Que entra ali. participa na mesa. Entón, E se tes que traer tamén aí, facendo memoria, ou algo que vai a salir próximamente deste tipo de colaboracións, algunha cousa que realmente che faga ilusión que queiras compartirnos, que a xente poida tamén vela, buscala. pois estou empezando a facer a seguinte colección. Está en proceso, estou nese momento de que esas cousas non teñen presa, non as podes provocar. Vale, Sabes? genial. Estou nun momento que necesito meterme no taller, porque tiven moitísimas cousas fora, e preciso meterme ali, sabes, e explorar. Crear. Sí. E hai algunha parte dese proceso do taller que dis, isto, ojalá tuvera máis mans, me axudaran, pudera delegar isto, algo que digas que non che gusta do oficio? Si o hai, que o mellor. No, creo que non delegaría ninguna das partes, porque unha das cousas que aprende un artesán, cando te preguntan o de cantas horas che leva a facer isto, sempre contesto o mesmo, porque depende como te levantes pola mañá, tes que empezar a escoitarte, non a ti mesmo. Entón, eu aprendín a que teño que escoitarme. Entón, un día me levanto pola mañá e non estou para traballo creativo, porque para traballo creativo non estás todos os días, evidentemente. Entón, esa parte mecánica do taller, esa parte de procesos de fundición, é maravillosa, non? Para calmarte, para... Incluso ordenarte claro, os pensamentos. Sí, entonces como que necesito todas esas parcelas. E logo teño un pequeno defecto que me encanta traballar soa, sabes? E ter a ferramenta a man en silencio, a música no taller é imprescindible, e cando consigo xa entrar en trance, la hostia, sabes? Pero me gustan todas as partes porque todas as podo ubicar perfectamente nun estado de ánimo. Sabes, hasta a música, teño unha música diferente para cada proceso, para cada sabes? proceso. Sí. Encántame. Sí, E pero aparte, bueno, imagínate perfectamente, contándolo super Pois, visual. a parte de composición é cando xa tes os esbozos feitos, a preparaches o material, e se hai momento de que te sentas na mesa, é como, bueno, papá comparaba ese proceso, porque na ourivería Compostela ti traballas a filigrana sobre unha chapa, e papá comparaba ese proceso como que pintas un lenzo de metal, sabes? E entón, para min, o traballo de composición é o meu preferido, sobre todo cando o teu corpo está ben, sabes, e a tua cabeza está ben para meterte de cheo. Teñen entrado amigos no taller, estar media hora mirándome e eu non darme conta de que había alguén ali, imagínate. Por estar completamente en trance, totalmente absorta na... Conseguir eso é un regalo, sí, un regalo. Sí. Eso é Son tal cual consciente. o exemplo da frase esta, non? De fai algo que te apaixona e non traballarás na túa vida. O sea, ao final é así. E con ese nivel de absorción, Susi... Espera, sí que delegaría algo. A ver. As redes. As redes. As redes e todo o traballo de teléfono, o sea, todo e lo administrativo, chao. Fora. Vale, Sí. vale, anotamos, Eso sí, yo delegaría anotamos, eso, sí. anotamos. E con todo este, que decía, non? Este nivel de absorción, porque ao final é super absorbente, estás no taller e non queres salir do taller a ver a días, Susi Gesto consigue conciliar. Como se fai Bueno, iso? Con dúas nenas, que decía. Miñas fillas te dirán, bueno, mamá, a veces lle falas e che está contestando sí, no, pero non te está escoitando. É certo, Quer dicir, a ver, vamos a... que non parezca yo unha mala madre ahora aquí, Bueno, Vale. no, mala madre... Non me refiro a eso. Bueno, traballei moitísimas horas. Si é certo que elas, as miñas fillas foron moi comprensivas comigo. Tampouco quedaba outro remedio, sabes? Porque non quedaba outro remedio, porque aparte, quero dizer, eu estaba separada, quero dizer, as nenas... estaba eu e nada máis. Entón, aprendimos tamén que esa crianza se centraba ao redor do obradoiro tamén. Que quizáis, o mellor, os 14 anos delas non o comprendían moi ben, pero ahora que xa son unhas adultas de 24 e 19 anos, a súa cabeza cambiou tamén e penso que o ven de outro xeito. Que conste que se volver atrás volvería a facer o mesmo. Claro, é que Sabes? ao final... É que
Era a Non había realidade. outra forma de facelo. Pero bueno, teño dúas mulleres fantásticas, peleonas. Rebeldes tamén? Sí, e sobre todo que fan o que lle gusta, sabes? Entón, supoño que algo de ensinanzas Algo quedaron fixeches aí. ben, seguro. Sí, algo sí, supoño que sí. Seguro que sí. Bueno, ao final, é o que decimos, este traballo ten moitas cousas boas, moi boas, e moitas cousas pois que ao final pois te obligan a sacrificar outras, non? Pero ti sentirías se fas un balance que sale a devolver ou sale positivo? A devolver, sí. Sin dúbida. Neste proceso que decías eu, nas redes sería o que delegaría. As redes non nada, a administración tampouco, pero que parte de importancia crees que teñen ou tiveron as redes sociais ou outro tipo de accións, non sei, feiras, eventos? Moita importancia. Tens que visibilizar o traballo. De feito, unha das cousas que temos agora, que, por exemplo, non tivo papá, é esa oportunidade de ter un escaparate virtual. Entendes? Si son precisas, evidentemente, sobre todo, pois, no meu caso, que estou metida aí no Obradoiro, si non tes posibilidade de ensinar o que faz, tampouco tería sentido facelas para non ensinar, non? Ou para non... E, sobre todo, pois, no caso dos artesáns, para que non haxa intermediarios, non? Pois, se ti non vendes a tendas e alguén quere buscarte, ten que ter unha referencia visual. Sí que son positivas, evidentemente. Son positivas, enda que sexa o que menos nos gusta. Sí, bueno, claro, me refiro á rutina do día a día, non de levalas, pero si son precisas. E, bueno, coa entrada da inteligencia artificial, que ves que está, bueno, entrando e arrasando, moi presente, ti teste xa apoiado un pouco nela para, sobre todo, bueno, cuestións de, o mellor, comunicación ou algunha mensaxe ou aforrar algún proceso deste tipo, ou ainda non entrou? Ainda non, pero bueno, que teño as nenas aí dicindo ChatGPT, mamá, ChatGPT, cando tes que, non sei, facer un escrito para mandar unha charla, un tal. Pero ainda non me atrevín, pois non sei como falarche, sabes? Pero bueno, están aí, supoño que algún uso para nós pode ser positivo tamén, porque non? Non podemos ir en contra dos tempos, está claro. E no caso de pois algunha actividade, algunha xente concreto, algunha fundación, algún espazo que para ti fora realmente importante, dirías que estar, por exemplo, en algunha, antes comentabas no Pazo... A Fundación Pública de Artesanía de Galicia, o teño clarísimo. Sí. Porque dignifica os oficios, sabes? E porque eu coñezo artesáns que son de outras comunidades e nos teñen unha envexa, sabes? No, pero que din, pero que haxa... bueno, aparte que teñen o equipo increíble, e eso, que cuidan dos artesáns, da imaxe moitísimo, eso me gusta moitísimo, o tema da imaxe. E algún espacio concreto que ti estiveras, pois a lo mejor algunha feira ou algún... Porque che pregunto... A mostra de artesanía da Golada, sin dúbida. Porque che pregunto, porque sabes que pois temos moitos artesáns e artesás que recén comenzan e sempre pois queren saber un pouco pois esos espacios que realmente son importantes para, xa non só para chegar a público, non, sino para facer rede, para conectar con outros artesáns. Entón sempre vos pregunto por si hai algunhas que a Golada xa sabemos que é unha de referencia, por si hai algunha outra, incluso a nivel nacional, que fora importante para ti. Mostras non vou a moitas porque, ao final, cando ti traballas só non tes unha capacidade de produción, entendes, como para ir a mostras. Entonces, a que si me parece importante, anual, é a mostra da Golada. Teño clarísimo. Unha cita... Bueno, pois o ano que ven vémonos todos ali. Pois claro. Temos a cita xa seguro. Como imaginas o futuro da artesanía, Susi? Artesanía e artesanía galega. Como pensas que pode estar en 10 anos? Pois eu penso que ben, porque eu penso que hai moita xente xoven que está facendo cousas maravillosas, e non hai máis que ver se te metes nos artesáns que están na Fundación de Artesanía, eu vexo cousas moi interesantes, xente que parte da tradición pero que están innovando cos materiais, pero a todas as escalas. A todas as escalas. Entón, ves, as redes tamén para eso, para ti poder ver tamén o que fan os demais, sabes? E que hai xente que fai cousas interesantísimas. Pero a vexo ben. E sobre todo porque o que decía antes, nun mundo tan
tan efímero. E eso que está todo super rápido agora, sabes? O rollo de mirar os móviles, que ten que ser inmediato. Todo inmediato. Por iso me gusta tanto remarcar cousas como que falabas ao principio, de que isto é un camiño que se vai construindo, que se vai traballando, que se vai dando, que se vai transformando tamén. Porque, efectivamente, parece que todo ten que ser xa, inmediato, o resultado, minuto resultado, non? Entonces... Claro, e os artesáns además te ensinan eso, de que nada é efímero, quero dicir, no o traballo, nin os procesos que están detrás, ni a peza rematada, sabes? Pero, non sei, penso que ben. Moi ben. Bueno, hai unha última pregunta que che deixou a nosa última convidada. Pasou por aquí Verónica Moar, ceramista, e deixouche unha pregunta que, a verdad, as cousas do destino a veces son curiosas, porque ela non sabía cal era a seguinte, ese é un pouco o xogo, non? Xustamente tocou un tema que, pois mira, falámoslo ao longo da entrevista, moi importante para teu pai, moi importante para ti, que falaba do tema da formación. Ela quería preguntarlle á próxima convidada pois que lle parece pois de que a artesanía non existan nos estudos reglados ou nos estudos formales, vamos a decir, a entrada da artesanía ou a entrada do arte incluso nos colexios. Que che parece? Bueno, de feito, creo que a Fundación de Artesanía de Galicia tamén está facendo ahora un proxecto de artesanía na escola, penso. Verónica Moar, se non me equivoco, gañou a bolsa de formación del Gesto. A primeira, por eso foi... Foi super ilusionante, porque é curioso que sexa Verónica, a anterior. Mira. Xa, é increíble, e aparte que fale de formación. Bueno, que te vou decir? Para min a formación é fundamental. Tamén creo, no meu gremio, por exemplo, en Orivaría, que foi tan importante, é tan importante en Santiago de Compostela, que igual tamén podían contratar aos orfebres que xa están jubilados, que son os verdadeiros mestres, para seguir formando, quero dicir, porque solo eles se van a explicar cousas que non se ensinan nunha formación dunha FP, entendes? A xente que traballou toda a vida nelo. Porque eu, ainda moitas veces, cando teño algunha dúbida, porque, teño un mestre no taller que se chama Ricardo de la Iglesia, e cando teño algunha dúbida, que tengo taller moi cerquiña, ademais do meu, se acaba de jubilar, pero xa sabes, te jubilas, pero se amas o que faz, non sabes do taller. Non te jubilas nunca. Claro, e eu moitas veces lle pregunto a él, e él che dá fórmulas que se facían antiguamente, de soldaduras e que chegaron ata hoxe en día e non teñen nada que ver cas fórmulas que están no libro de... Entendes? Bueno, eso, consultas un montón de dúbidas, pero sí habría que tirar pola xente que se dedicou toda a vida a iso, non por xente que estudiou para dar esa clase, ou polo menos facer masterclass con eles, non? Rescatar eses saberes. E orgullosos que eles se sentirían, ademais, se os chamas para esas cousas, imagínate, de vez en cando, non nestes lugares de formación que den masterclass de estas persoas, sobre todo pasionais, que se xan capaces de trasladar a xente xoven que aínda non sabe o que facer, entendes? O que é ese oficio en sí, o que... Anotamos, encántame. Bueno, Susi, pois agora sí que chegamos ao final e a última pregunta pois tela que deixar ti para a próxima convidado do podcast. Que lle preguntamos? Como te seguirías formando sin poder sair do teu obradoiro? Vale, pois anotamos e aí ya facemos. Susi, de verdad, mil gracias. Pasouseme volada, espero que estiveras a gusto. Super a gusto. De verdad, gracias polo que fas e gracias por ter este ratiño para nós. Gracias a vos. ¿Por qué nos sentimos atraídas por lo artesano? ¿Será porque estamos cansadas de lo seriado y de lo masivo? ¿Será porque hacer nuestra pequeña gran revolución cada vez que elegimos un producto creado sin prisas nos hace sentir bien? ¿Será porque lo auténtico se halla lo que ha sido pensado con calma y fabricado sin moldes? Quizás solo necesitemos huir de vez en cuando y lo artesano nos ofrezca las vías de escape directas hacia la inspiración. Nos vemos en el próximo viaje, ya sabes,
en un nuevo capítulo del podcast da Néboa. Da Néboa, un proyecto de DoGo y Taco, patrocinado por la Fundación Pública Artesanía de Galicia, Xunta de Galicia.